Ana Pontón aboga por quitar liñas específicas de axudas para produtores e adegas do Ribeiro. O parón económico da crise do coronavirus fixo que baixara drásticamente a comercialización dos viños do Ribeiro no canal Oreca, hotéis, restaurantes e cafeterías. A candidata á presidencia da Xunta de Galicia aboga por ofrecer liñas de axuda específicas para este sector. Asemade, tal e como se apuntou a candidata pola provincia de Ourense no Apresas o pasado venres dende o balneario de Verán, Pontón salientou o enorme potencial termal que temos e a necesidade de dinamizalo para que despegue por fin como motor económico. Ana Pontón, entrevistada neste medio, fixo tamén referencia á necesidade de mellorar o centro de saúde de Ribadavia, así como a cobertura dos centros de día, como por exemplo en Celle. Primeiro, decir que penso que é moi importante todo o potencial termal que ten Galiza e moi particularmente toda a zona de Ourense, que levamos moito tempo falando del, pero que parece que non acaba de despegar e necesítase facer, pois, eu creo que unha aposta que non só sexa desde o ámbito turístico, sino tamén desde o ámbito curativo, con todo o potencial que ten nese ámbito, e aproveitar esa dinámica quizás para poñer en valor outros elementos, porque nós temos un patrimonio construído inmenso, como un valor moi grande, e que podería ser unha alternativa tamén de desarrollo económico. Logo está claro que no Ribeiro hai un corazón que late con moita forza, que todo que ten que ver coa produción de viño, e pensamos que aí tamén neste momento, coa crise do COVID, habrá que establecer liñas de axuda específicas que permitan que os produtores e as adegas que este ano van a sufrir máis teñan axudas e apoio de futuro, e que o gran acerto tamén que tivo o sector vitivinícola neste país foi que apostou pola calidade e por singularizarse nese ámbito de onde temos que seguir traballando con moita forza. Logo, ademais deso, eu sei que hai problemas, por exemplo, temos no ámbito sanitario, eu sei que en Ribadavia se necesita mellorar o centro de saúde, que é un centro de saúde vello, onde faltan especialidades, ou que sería necesario tamén mellorar a cobertura dos centros de día, por exemplo, nun concello como pode ser o concello de Celle. En definitiva, que creo que temos que facer unha aposta moi clara por dotar de servizos e de desenvolvemento económico, porque ao final unha persoa non decide vivir nunha aldea ou nunha vila porque sí, decide porque ten traballo, porque ten emprego, porque ten uns bons servizos e porque ten calidade de vida, e iso é o que temos que ofrecerlle aos veciños e veciñas do rural, que non poden ser cidadáns de segunda, sino que temos que traballar para que teñan adaptado as características do rural, pero que teñan os mesmos servizos. E eu, ademais, estou convencida de que o futuro vai camiñar moito cara que volvamos a mirar cara as nosas vidas, cara as nosas aldeas, e que de aí temos capacidade para revitalizar o país.